Monster Quad. Eu non creo moito nos milagres. Home, diti que nos tempos da Biblia, pois algún sí que pasaba, pero hoxendía, cas modernidades que hai, pois xa non se estilan moito. Sin embargo, esta mañá sucedeu un pero completo. Un milagre completo de todo. Kevin, deberías ler algo máis a prensa para estar ao tanto do que pasa no mundo. Pero que dis? Pero se eu estou perfectamente informado de todo o que pasa. O que pasa é que a mí non me interesa o xornal, que só falan de cousas que pasaron onte. Tamén falan de cousas que van pasar. Sí, home, sí, claro, é que agora o xornal son adiviños. Ai, o periodismo está morto. Mira, por exemplo, aquí pon que este sábado en Carballo vai haber unha cousa que se chama Monster Quad Show, que non sei o que é, pero hai que ter moita imaginación para poñerlle algo Monster Quad Show. O que eu che dicía? Hai que ter moitísima imaginación para dicir que o Monster Quad Show vai estar en Carballo. Monster Quad Show. Show, que mal se che dou sempre o inglés, fillo. O Monster Quad é un espectáculo americano no que un quad xigante, o máis grande do mundo, arrampla con todo canto lle poñen por diante. Poesía pura. Veña, Kevin, dai, que é a última que queda. Mira que son moitos cartos, Kevin, e tes unha familia. 59,90, pero canto custa cumplir o soño dunha vida? Efectivamente, dalle aí, dalle. Pois veña, 3, 2, 1... Veña! Vamos! Merquei a derradeira entrada que quedaba na páxina oficial de revenda pirata. Kevin, conta outra vez a historia. Vale. Outra vez o mesmo. Si, outra vez! Que pasa, non che gusta o mundo do motor? Non tens sensibilidade A nada? ver, aquí do que falamos é dun quad enorme a romper cousas, e xa o contou 14 veces. Che, mi luxo, O que tal hai que escoitar? Monster Quad é máis que unha competición entre humanos. É moito máis que eso. É unha competición entre soños e pesadelos. As forzas da natureza. O yin contra o yung. A gasolina contra o mundo. Un Monster Quad. Que pode haber máis bonito, Que pode haber máis bonito que ver un Monster Quad, o monstro mecánico, atravesando un círculo de lume para estomballarse contra unha montaña de ferralla. Que non che claro agora! Que sensibilidade non nada! Quedaba un último trámite. Teño que dicirche unha cousa. E eu tamén, que casualidade. Viña, digo yo primeiro. Que dis, mamalón? Aquí primeiro falo eu e despois falas ti. Orde de importancia. O que vou dicir eu vai a misa. O que teñes que dicir ti non lle importa ninguén. Ten toda a lógica. Bueno, pois... trátase do vindeiro sábado. Que casualidade! Pois sí, señor, deso mesmo lle quería falar do que vai pasar o próximo sábado. Pero que pasa, xa o sabes? Home, claro. Ainda que non lle pareza, son unha persoa informada. É claro que sei o que vai pasar o próximo sábado. Leo a prensa todos os días. Saiu na prensa? Home, claro. É que un evento desa categoría, clave no tecido económico de toda a comarca, pois claro que sae na prensa. Vai ser un antes e un despois. Iso mesmo penso eu. Pois ben, xa o sabes. Sábado de inventario. O mesmo horario dos anos anteriores. Empezamos ás 8 da mañá e rematamos cando rematemos 12 ou 13 horas, Oi, xa sei o que me vas pedir. Vou ter que traballar todo o sábado. Ai, biches, douche así e xa estás pedindo. Todo sábado non. Terás un cuarto de hora para o bocadillo. Non hai nada no mundo máis cruel que a vida. Nin os penaltis do fútbol, nin os tsunamis, nin nada. A vida, en si mesma, é o máis cruel do mundo. Cariño, seguro que non é para tanto. Como que non é para tanto? Como que non é para tanto se levo toda unha vida agardando por este momento? Por poder ver o Monster Quad! O Monster Quad! E agora vai! ¡Zas! Golpe de destino e non lo podo ver! E dis que non é para tanto, Laura! Como podes dicir que non é para tanto? Xa sei. Pa, unha cousa, a ver se o entendín.
ti queres ir a un sitio e non che deixan ir. Ai, a ver, resumido, sí, é eso. Pois... Pa, eu levo lidiando con ese problema dende os 13 anos. Como faz? Home, a ti non te vou decir. Que Robert sabe como ir aos sitios onde non se deixan ir, haberá que descubrir o invento. Vouche explicar. Vale. Ti acordaste dos botellóns xigantes que pasaban fai uns anos? Home, non me vou acordar. Sí, claro, sí. Dos que pasaban cando eu tiña 14. Sí. Vale. A onde iba eu os venres cando había botellón? Pois non sei, sí. Ias a casa de Pili da Chosa a facer os traballos da escola, non? Claro. Sí. Dicías que ias a facer os traballos cando en realidade ias ao botellón. Así era. Pero é que non me deixabades outra opción, era o único que podía facer. E iso é o que tes que facer ti. Mentir. Mentir. Que se non teñen cabeza, que se non dan atendido a nada, que se están aducidos polo móvil. ¡Oh, carallo! As novas xeracións son do mellorciño que temos. Uf, que orgulloso estou eu da miña Robert. A mí o do enterro non me parece mala idea, Kevin. Xa, pero sobre todo polo tema do respeto que lle temos aos mortos. E claro, aí... Pero que mortos nin que carallo, Kevin? Tiña viúva, tiña fillos, tiña terras. De onde era? Demasiada pregunta. No, aí ten razón. É que ese plan non se sostén. Non se sostén. Tens que ir directamente a pola morte. E non a morte de ninguén. A túa. Queres que morra? Cala a boca, Pilucho, non sei ser literal. E cala a boca. Que non tens imaginación nin nada. Saben? Que? O que tens que dicir é que fuche ao médico. E te dixo, estou terminal, a punto de morrer, que non te queda nada, que estás a punto de cascala, de doblar a servilleta, comprendes? Foucault é moi animal, pero en ocasións hai que ser animal. Ai, como quenta. Pois veña, ala, dona Remedios, o sábado tiño unha cita médica e é definitiva, estou morrendo, así que veña, hasta logo. Iso é, perfecto. Veña, ala. Para un momento, Kevin. Queres que se pegue un golpe fuertemente para lavarme la cara? Non fai falta, veña. Veña, suerte. Así que terminal. Terminalísimo. Dixo o doutor que estou nas últimas, que prácticamente terminal de acabar xa, que terminou, que... É contagioso. Contagioso? Sí. Super contagioso, pero non o saben ainda de todo se é contagioso, pero polo aire falaban, Pero tú que fas aquí, irresponsable? Arreda! Pois casi sí, que mellor que vaya indo. Mire, dona Remedios, antes de marchar gostaría me dicirlle que bueno, que saiba que... ¡Ay, no! ¡Largo de aquí! ¡Infectado! Monster Qua, alá vou! Trae un recordo, un camiseta, unha gorra, un tapacús. Claro que traerei algo, claro que sí. Boas. Hola. Un cacharro, Fuco. Morón. E ti? Non tiñas médico? Pero que fas aquí contaxiando na xente? Viñenme despedir deles por se acaso pasaba algo. E vostede non tiña inventario. Apracei, no? Teño que ir a non sei que merda de coches en Carballo. Invitáronme para ser a madriña do acto. O Monster non sei que. O Monster Quad. Sí, ese. E teño dúas invitacións para a zona VIP. Queredes vir? Ai, pa zona VIP. Ti cala, apestado. Vai arreando para o médico dunha vez. Por favor, vos, vindes. Claro. E barra libre, por o visto. Sí, claro. Carámbalas, pois sí que era terminar. Haberá que chamar a unha ambulancia. Xa do coche, que imos moi xustos de tempo. Non pises o cadáver, Milucho. Quedou seco. Fuco e Milucho, pois non me trouxeron nada, ni siquiera unha triste pegatina. Pero mirade o que merqueo en Gualapú, Un bandeirín original asinado por William Diablo Gelmírez. Que maravilla, o mellor driver que hai no mundo. Dios, que ben soa o inglés americano, Gelmírez. Que maravilla.